Bautista Álvarez, patriota galego exemplar, dedicou toda a súa vida adulta á construción firme e perseverante do nacionalismo galego. Crear conciencia galega, facer certo e actuante o principio de autoorganización, erguer a voz independente e libre para conseguir que a Galiza existise en por ela. Eis as súas credenciais. É membro do grupo Brais Pinto en Madrid nos anos 60 e participa activamente no Secretariado de Cultura Galega no Clube de Amigos da UNESCO daquela cidade, honrándose coa amizade e afáns comuns de Xosé Ramón Fernández Oxea, de quen sempre recoñeceu a súa entrega nacionalista. É cofundador da Unión do Pobo Galego en 1964, que comeza a súa andaina con estes 10 principios fundacionais. Galiza é unha nación e, como tal, ten dereito á súa autodeterminación. O pobo galego exercerá o poder en Galiza. Os medios de produción, distribución e crédito pertencen ao pobo. A colectivización do agro comezará cunha etapa cooperativa como fase previa ás formas máis desenvoltas de socialización. A pequena empresa e a industria artesá serán concentradas en unidades productivas superiores. A grande empresa capitalista será socializada dun xeito inmediato. A organización administrativa do campo galego terá por núcleos as agrupacións tipo parroquia, que se integrarán na bisbarra. O territorio urbano será administrado por concellos, compostos de distritos. A educación estará ao servicio do pobo. O idioma oficial de Galiza será o galego, de ensino obrigatorio. A liberación nacional galega non desbota o vencellamento federativo de Galiza aos demais povos da península. Sempre preocupou demostrar e dar a coñecer que somos un pobo con historia coñecível como tal, exteriorizar os nosos dereitos como nación, impulsar a movilización social e animar o proselitismo por toda a nación. Afirmar, sen complexos e coa creación de ideas e alternativas dende nós mesmos, que non somos individuos de protectorado, en expresión de Castelao, que non precisamos de tutela española, senón que a denunciamos e combatemos. Os 3 volumes da súa obra editada son un imprescindible contributo para coñecermos e valorarmos a historia da Galiza contemporánea, a construción e evolución do nacionalismo galego e a razón de ser da autodeterminación como teoría e como praxe. No noso país non existen as condicións exigidas polo escritor de Rianxo para que pudese retornar a súa terra con todos os honores. Galicia non conta con institucións políticas soberanas para poder establecer relacións en plena igualdade con todos os países do mundo, nin sequer está prometido a defensa do dereito da autodeterminación nacional e síguese perseguindo e discriminando os que portan con valentía a coherencia a bandeira do seu pensamento. A expresión máis palpável desta discriminación atopámola na expulsión dos diputados nacionalistas da Cámara Autonómica de Galicia. Bautista Álvarez, con Lois Dieguez e con Claudio López Garrido, os 3 deputados do BNPG-PSG na primeira legislatura do Parlamento Galego, pagou cara a súa firmeza na denuncia da operación ilegal, antidemocrática e dictatorial que se montou para calar a voz do nacionalismo na Cámara Galega. Lembrémolo coas súas palabras. Pese a todos os atrancos que se lle puxo o nacionalismo galego, o bloque PSG tivo acceso á Cámara Autonómica e, como tivo acceso, había que tender unha trampa, había que descualificalos políticamente, facendo fisurar unha Constitución que non entra dentro do seu programa, porque moitas veces dixemos que necesitábamos superar o marco autonómico e o marco constitucional para que ese programa tivese virtualidade. A uns deputados que pertencemos a unha formación política que ostentou e bandeirou a oposición á Constitución española cando se someteu a referendo no ano 1978 e igualmente abandeirou o non ao Estatuto de Autonomía cando este foi sometido á consulta do pobo galego. Tratábase de descualificarnos ou de invalidarnos na nosa función parlamentaria. O xuramento da Constitución foi a trécola utilizada para desfacerse da presenza nacionalista no Parlamento.
non foi, nem podía ser, unha exclusión. Consistía na privación dos dereitos parlamentares. Quitaron o dereito de votos e participación nas diferentes sesións. Os inquisidores de turno, máis que opinar, congratulábanse da trampa que estaba tendida. Se xuran, descualifícanse. Se non xuran, saen para fora. Violouse o procedimento regulamentar e aplicouse con carácter retroactivo a norma punitiva. Bautista Álvarez foi deputado con posterioridade durante 4 legislaturas e este labor institucional sempre acompañou do traballo entre a militancia, da propaganda social, da explicación da alternativa nacionalista por calquera lugar do país e da súa necesidade de arraigo e de expansión. Foi, durante 31 anos, o único presidente da Unión do Pobo Galego e, como tal, o honramos e reavivamos a súa memoria. Concluamos, pois, de novo coas súas palabras. O renunciable é o que constitúe a esencia mesma do nacionalismo, a defensa da identidade nacional e do dereito de autodeterminación. Non se pode substituir estes obxectivos na teoría ou na práctica política por outros sociedadanos. Non se construe a nación dende o bilingüismo. A autodeterminación non é conciliável co autonomismo considerado este como meta. O nacionalismo é moito máis que un partido político. Implica militancia, participa nos procesos electorais, faltaría máis, pero non se reduce a eles a súa actividade. Recalco o conceito, na militancia está a clave. Alguén suxeriu en certa ocasión que aos nacionalistas pode discutirse de todo menos o seu amor por Galicia. Sería o de menos que os nosos sentimentos, acadando cada vez un eco maior na resposta popular, non fosen aínda de preferente elección entre o pobo galego. Non me importa. Non me importa porque, sendo triste o amor que non é correspondido, é máis amarga a traxedia para aquel que, sendo amado, é incapaz de amar. Moitas gracias. Compañeiras e compañeiros na militancia nacionalista, compañeiras do Bloque Nacionalista Galego e en especial a representación da Executiva que hoxe nos acompaña, encabezada pola nosa portavoz nacional, Ana Pontón. Unha carimoso saúdo tamén a Pepe Álvarez, que en nome da familia de Bautista Álvarez hoxe tamén está aquí presente en este acto de homenaxe. Benvidas e benvidos, polo tanto, a este homenaxe a Bautista Álvarez cando se fan 5 anos do seu pasamento. Este acto que pretende ser unha homenaxe, mas non de nostalgia, senón de reivindicación da figura de Bautista, da súa enorme contribución e legado ao nacionalismo galego, unha homenaxe por todo o que lle debemos e por todo o que nos deixou para seguir na loita do nacionalismo. Unha homenaxe ao Bautista de Brais Pinto, ao cofundador da Unión do Pobo Galego, ao que tivo un papel relevante na recuperación do Día da Patria Galega, un papel relevante na fundación do Bloque Nacionalista Galego, do que estamos celebrando 40 anos, ao deputado, en fin, homenaxe aos arredor de 60 anos de militancia incombustible, de loitador incansable. Unha homenaxe ao grandísimo patriota, mas sobre todo o que queremos hoxe é rendir homenaxe a un construtor fundamental do nacionalismo galego contemporáneo, tanto no eido organizativo como na conformación das súas análises e das súas alternativas.
A Unión do Pobo Galego, os homes e mulleres da Unión do Pobo Galego, gustanos mirar cara ao futuro, mais non facelo desde a desmemoria ou desde o esquecemento, senón desde o que somos, con orgullo do noso e con orgullo dos nosos. O nacionalismo galego non é unha ocurrencia de última hora, sino que está fundamentado nos rexos alicerces de anos de historia, no traballo de persoas que, como Bautista, non se dobregaron, non renunciaron aos seus principios e ideoloxía, incluso nas condicións máis difíciles, como pudo ser durante a dictadura franquista, que sempre creron nas potencialidades de Galiza e na necesidade da autoorganización. Lin hai un tempo unha frase que dicía que hai tres tipos de persoas: as que se preguntan que pasou, as que miran as cousas que pasan e as que fan que as cousas pasen. E Bautista, evidentemente, era destas últimas, dos que tiñan claro que é preciso actuar para mudar as cousas. Non podemos escoller o momento, a vida, a época na que nos toca vivir, Bautista tampouco, evidentemente, mas sí podemos escoller como situarnos na época que nos tocou. De espectadores, de espectadoras ou de actores, de actuantes. E Bautista escolleu claramente a posición de actuar. Non escolleu, evidentemente, o fácil, non escolleu pensando en si mesmo, escolleu pensando no país, na maioría social, e a esa escolla adicou a súa vida, toda a súa capacidade de acción, toda a súa capacidade intelectual e de análise, que evidentemente non foi pouca. Dedicou a súa vida a organizar, a autoorganizar o pobo galego, a dotar o nacionalismo dun corpus teórico e ideolóxico, e estes días, nas redes sociais da Unión do Pobo Galego, foi posible ler algúns textos de Bautista, algunhas escollas do moito que deixou escrito. Uns textos que son un bon exemplo de canto lle debemos ao que foi o presidente da Unión do Pobo Galego. E vou facer só referencia a un que coido que fai unha síntese moi boa do que foi Bautista. Decía este pequeno texto que Bautista dixo nunha entrevista: cando en 1964 creamos o partido, tiñamos claras dúas cousas: a onde había que chegar e cando había que empezar. A partida, de inmediato. O punto de destino, autodeterminación nacional. Efectivamente, Bautista, os seus 60 anos de militancia deixan ben claro que parteu de inmediato. E decir Bautista Álvarez é decir nacionalismo galego. Toda a súa vida, a súa trayectoria militante foi un compromiso tendo claro que o punto de chegada era a autodeterminación nacional. Por lo tanto, con este acto de homenaxe a Bautista queremos facer reivindicación, reafirmación da nosa historia para non permitir a condena do esquecemento, para que a posición colonial de Galiza non afecte tamén a busca de referentes externos, a admiración de procesos, discursos ou organizacións políticas alleas, porque o nacionalismo galego ten grandísimos referentes. E Bautista é un deses referentes con mayúsculas totales e absolutas. E a ese recoñecemento, a esa reafirmación que parte de saber de onde vimos, que se hoxe somos é porque outros e outras foron, é o que imos a dedicar a este acto. Van a dirixirvos a palabra, en primeiro lugar, tres persoas que van a iniciar o percorrido histórico da trayectoria de Bautista. Marisa Álvarez, o período da clandestinidade; Lois Dieguez, a transición, a LPG, o BNPG, a chegada ao Parlamento Galego e esa infame expulsión do mesmo; e Pilar García Negro, a etapa de Medre, do BNG, do nacionalismo e o papel de Bautista como deputado no Parlamento Galego. Con eles os tres vos deixo.
tardes a todos vos, compañeiros e compañeiras. É para min moi emocionante e moi importante estar xunto con vos, con esta gran familia, homenaxeando a Bautista Álvarez. Tócame falar da clandestinidade. Por lo tanto, vos, os que vivistedes conmigo aquela etapa última da dictadura, sabedes que é algo complicado falar dos que daquelas participábamos, porque, entre outras cousas, eran momentos de non facer preguntas, de non identificar a ninguén, de facer que non nos enterábamos de nada se algo chegaba a nós. Entón, a imaxe que eu teño de Bautista daquela época casi é por intuición. É unha cousa que eu de sensacións. Como conocín o Bautista? Coñecín o Bautista no ano 73, 74 en Oporto. Casi casualmente, porque daquelas a frente política considerou que era necesario estruturar unha frente militar para levar o máximo de intensidade e de extensión polo país a nosa proxecto nacionalista. E para iso, con aquela represión e nos últimos anos do franquismo, era preciso protegerse a nivel, entre comillas, moito máis clandestino, que era a loita armada. En esa etapa, que eu comecei, que era dos meus principios, porque pasei de simpatizante e de colaboradora a unha estrutura militar forte, en esos momentos eu pasei a Portugal, pero casi por os pelos, porque considerábamos que a estrutura militar tiña que estar totalmente separada da estrutura política por cuestións de seguridade do noso proxecto. Entón, nun viaxe a Portugal, que tiña que levar material e tiña que ter de lá con outro compañeiro, pois o sitio onde eu tiña que ir era unha casa onde estaba o aparato de propaganda. Estaba nas mans de Margarita Levandión. Allí levábamos pins, dali traíamos pins, daí traíamos videoclubs, e allí coñecín Bautista Álvarez. Bautista Álvarez era coñecedor da miña escasa militancia, case recén chegada, pero tamén valoraba que era importante esta nova entrada de xente, porque coñecíamos moi pouco do ámbito político, por lo tanto, en momentos de represión, pouco podíamos poñer en peligro a parte importante que era o proxecto político. Había moi poucos medios económicos, moi poucos medios humanos, por lo tanto, separar na clandestinidade os cargos políticos e a estrutura política da militar era un pouco complicado. Por iso, cando había encontros, como foi o meu con Bautista, Bautista sabía de min, pero eu tiña como consiñas non preguntar, non memorizar e non trasladar. Por lo tanto, que sei eu de Bautista daquela viaxe a Portugal? Pois sei algo que despois confirmei. Era un home humano, un home observador, un home moi cercano e o que non eu, polo seu debate, porque era firme no debate, pero tamén moi empatizaba ca xente, el me observaba e eu non preguntei nada, xa que en conclusión, por a súa maneira de falar, que tiña que ser unha persona moi importante no proxecto, por a súa maneira de expresarse e de observar. Entón, quedou a cousa así, eu xa pasei a clandestinidade total para a parte militar, non volvín a ter contacto con el, pero é curioso, toda esa impresión que me deu ese home de cercanía e de familiaridade, como salín dali ca sensación de que o coñecía, pude totalmente ratificar a miña chegada a Madrid. Eu tuve unha etapa que me foi moi complicado, militar, dando salto da clandestinidade á democracia, e tuve moitas dúbidas, casi me retirei do proxecto político, non me metí en nada, efectivamente, pero ao chegar a Madrid, da man de Paco Rodríguez e do propio partido, volvín a responsabilizarse, volvín a meterme na línea política do BNG, efectivamente. Eu sabía que se volvía a estar comprometerme co BNG, non ia pasar en ningún partido, non iba a pasar en outro partido, que teria que buscar o esforzo e a seguridade na UPG. Entón, aí sí que tive xa a oportunidade de coñecer a Bautista,
porque nos meus traslados ao Consello Nacional viaxaba moito con ele. E tamén tuve unha oportunidade, cando ele enfermou ali do mitus, de coñecer a súa familia, e dai comprobei aquela miña impresión de un home humano, candoroso, pero tamén seguro e firme, de que era un home tamén familiar e cercano. Ali coñecín a súa cuñada, coñecín a Xosé Modesto, que está hoxe aquí presente, o seu sobrinho, conocín a súa sobrinha Mar, emocionada deste home, e coñecín ese ambiente familiar que el tanto coidou e donde el tanto gozou, disfrutou e como respetaban e o querían. Era un home que hasta me decía a cuñada, me decía cuánto me axudou a criar os fillos, porque o irmán del viaxaba. Entón, el se fixo cargo os 5 primeiros anos do ensino de Mar. Non iba ao colexo, enseñoulle galego, enseñoulle a ler, paseouna polos cines, enseñoulle a amar Galiza, traía a Galiza. Entón, é un home verdadeiramente integrado na vida social, na familia, a maiores de ser un home, para nós, un gran loitador e un gran ideólogo. Tamén en Madrid tuve ocasión de coñecer a xente do CAM, ao grupo Bilbao, a xente de Lóstrego, a moita xente. Todo o mundo, todas as persoas, tiñan del a mesma impresión que collera que tiña eu daquela primeira visita a Portugal. Ora, iso non quitaba nas viaxes a firmeza dele, cando me decía, si ti vas ao Consello Nacional, é aí onde tes que trasladar as túas dúbidas, as túas suxestións, e hai que ser firmes, e hai que ser valientes, e hai que ser honrados co noso proxecto, aínda que saibas que as túas palabras ao mellor non están ben vistas por algunhas persoas. Entón, eu xa sei que vai vir ahora persoas que van a falar do valor do que lle debemos a este home, a este ideólogo noso, porque tiveron contactos no Comité Central con el, grandes debates, grandes profundidades. Eu non tiña contactos, non tive esos debates con el, pero sí que todos nós temos textos, temos mensaxes del, temos discursos, podemos engrandecer o noso coñecemento e o noso amor por o país lendo todo o que el nos deixou, todo o que el enriqueceu esta casa e enriqueceu a esta gran familia. Quero dicirvos que era tan apreciado e tan querido que me acordo que hasta cando foi o fallecemento de Tobío, a súa filla, Constanza, foi a única persona que deixou falar e dar o pésame a Tobío de parte dun partido. O sea, era tan apreciado Bautista que dixo, sí, o Benegal pode falar. E me acordo tamén que hasta se mostrou Díaz Pardo. O sea, quero dicir que Bautista era un home apreciado hasta por a xente que tiña certas discrepancias. Cando lle deu itus en Madrid e estuvo no hospital, que o coidamos xente militante, porque non o dixeran de aquí, chamaban continuamente do Parlamento Galego. E unha das veces que falou con un parlamentario de Compostela, dixolle, que tal, Bautista? Estou mal, quedei medio paralizado da parte dereita. E dixolle, Bautista, e sabes o que me contestou? Para que utilizas ti a dereita, ben che vale que da esquerda. Ben. Moi agradecido a súa familia que está aquí, a Xosé Modesto. Sei que Mar quedou moi disgustada, pero moi emocionada de ir aquí, porque Bautista era o seu tío Cló, quería moitísimo, e como dicía ele, a miña tía, co aquela sin principio discutía, porque non se levaban ben, ao final da súa vida quixo cuidado. E desde que morreu Bautista, ela xa non volveu revivir. Ou seja, que Paco e todos vós que coñecistedes a Bautista nos debates e que os vimos tal, podes aquí reafirmar o que foi a grandeza de Bautista, a humanidade, a clareza e a honradez. Unha aperta para todos vós e moi contentos e moi honrado e celebremos a quen tivemos nesta nosa casa.
Moi boa tarde, moi contento de estar aquí con todas e con todos vos. Así que vamos facer un coloquio. Nestes días de tributo, lembro arreo os nosos tempos iniciais con Bautista, de mestre, aló polos anos 60 do século pasado en Madrid. E o Clube de Amigos da UNESCO, aonde me acheguei un domingo para escoitar unhas charlas culturais que organizaba un grupo de galegos. Bautista Álvarez falou aquel día de Castelao e chamoume tanto a atención que continuei indo cada domingo. Abríase un novo mundo para mí. Axiña me unín a aquel grupo tan diferente de xente que eu trataba. E con eles chegou a miña identificación con Galiza e co seu idioma. Eran os pintores Raimundo Patiño e Xavier Pousa e as súas compañeiras, a Carmela Arbones e a María Rábago e a Natalia Escrip, que tanto axudou a popularizar a nova canción galega desde a discográfica que era Dixa. Tres mulleres que lle daban pouso e cohesión ao grupo e alento. E formábano tamén unha parella que lle dicíamos os amantes de Teruel por andar sempre arrimadiños, que eran o Vicente Vázquez e a Pilar Allegue. E o Manolo Conde, que era un mozo de Toledo que pasaba dos 100 kilos e falaba un galego máis perfeccionado que o noso. E cando íamos de viños, sempre lle pedía ao camareiro, así en galego, a ver a miña tapiña. E o mozo, axiña lle aparecía con medio polo. Unha moza de Miño, a Anita Caxiao, loura como unha valquiria, era a súa compañeira, a compañeira de o polo, medio polo, unha taba. Todas, anos despois, regresamos a Galiza xa militando ou simpatizando coa UPG. Os anos 70 foron xa a práctica política intensa recruada ca morte de Franco en 1975 e cunha persecución fascista contra nós que chegou ao cume co asesinato de Moncho Reboiras. En 1981, nas primeiras eleccións ao Parlamento Galego, saímos elexidos na candidatura Bloque PSG, Bautista Álvarez pola UPG, Claudio López Garrido polo PSG e eu pola ANPG, a organización frontista máis numerosa e activa que deu Galiza e cuxa experiencia e perfeccionamento trouxo o BNG. O primeiro traballo dos deputados e deputadas foi a confección do regulamento do Parlamento para a organización do seu traballo. E aí xurdiu o conflicto ao introducir os partidos españois, AP, UCD e PSOE, un artigo que obrigaba a xurar a Constitución e o Estatuto. Bautista era o noso portavoz e demos a batalla durante meses para que non se incluíse tal obriga. Pero as ordes de Madrid eran tallantes. Estaba recente
o intento de golpe de Estado de Tejero, e iso aproveitouse para combater con máis forza o nacionalismo. Non valeron os argumentos que Bautista e nós expuxemos con firmeza. Unha actitude moral non se pode transformar nun acto político, nin unha promesa. En política valóranse os feitos concretos, non as intencións, nin os desexos, e menos a súa sacralidade. E nós, nacionalistas, non podíamos bendicir unha lei que nos nega nin un Estado que consagra a economía libre de mercado como alternativa única e exclusiva. Bautista Álvarez era un dos grandes oradores do Parlamento. A súa formación humanista e filosófica e o coñecemento e amor pola nación eran profundos, porque o sentía e formaban parte fundamental da súa vida. Destacaba nel tamén o humor, acompañado sempre até os momentos máis tensos dos debates. E facía rir mesmo aqueles que o combatían con caraxe. No discurso de Fernández Albor, polos días que tomou posesión como presidente do goberno galego, chegou a dicir que non era político. E Bautista, entre o riso e o asombro, berroulle: "E daquela que cona fas aí?" Este era o nivel dun parlamento que nos expulsou por defender a soberanía de Galiza o día 23 de novembro de 1982. A afrenta significou para Galiza unha mordaza que manchou esa institución para sempre. Mais, como afirmaba Bautista, tempo despois, non foi unha derrota, senón unha victoria nosa, porque agora xa non se atreven a impoñer a xura da Constitución española, e as nosas deputadas e deputados empregan frases de loa e soberanía de Galiza. Bautista Álvarez defendeu a nosa nación sen titubeo e loitou pola súa xente até o último minuto da súa vida. Inmensa é a súa figura na historia e rexa como a bandeira a mensaxe súa. Gracias. Comezarei polo final. Bautista Álvarez foi o mellor deputado dun parlamento que non existiu, nen aínda existe. O deputado cabal dunha auténtica Asamblea Nacional Galega, foro legislativo con competencias plenas, con capacidade, por tanto, de actuar sobre cuestións basilares da economía galega, da organización administrativa, da ordenación do territorio, da comarcalización, da normalización da nosa lingua, das infraestructuras viarias, dos camiños de ferro, do amparo á produción cultural autóctona, dos medios de comunicación de titularidade pública.
Cito áreas concretas en que brillou a oratoria de Bautista e a eficacia dun traballo parlamentar que unha e outra vez puña en evidencia as limitacións dunha autonomía concedida, duns poderes outorgados que nen sequer exercían debidamente os vivedores dela. A autonomía era autonosuya, en palabras dunha célebre obra teatral de Manuel María. Bautista sinalou unha e outra vez esta eiva conxénita, a que se engadiron numerosas eivas adquiridas, coa contradición agrandada. Provincias e deputacións provinciais, subdelegacións do goberno español, concellos reiteradamente incumpridores de legislación autonómica básica, como Ponteareas, a Póvoa do Caramiñal e recalcitrantemente a Coruña. E, naturalmente, a pleitesía debida aos requerimentos do Estado e ao poderío das multinacionais. Mais o noso cofundador e presidente non se limitou a sinalar esta insuficiencia radical, este convivio multiplicador de burocracia, da cabalo dun bipartidismo que practicou sempre o perverso xogo das culpas mutuas, para deixar que as necesidades medrasen e os problemas ficasen sen solución, emigración incluída. Utilizou a mesma base legal existente para que operase en positivo naquelas materias de actuación posible. Non houbo tal. Foi na Galiza e foi co nacionalismo galego da coalición BNPG-PSG en 1982, como acaba de lembrar moi ben o compañeiro Lois Dieguez. Foi neste ano onde o regime amosou a súa verdadeira face represiva, despoxando dos canos 3 deputados daquela primeira legislatura e invalidando os miles de votos que o posibilitaran. Mais o noso compañeiro, que fora activo nacionalista moito antes de ser deputado, na clandestinidade, como lembrou exactamente Marisa Vázquez, no cárcere e no traballo militante, continuou a ser, por toda a Galiza, naquel decurso de legislatura mutilada, coroada de ignominia coa traída dos restos mortais de Castelao en xuño de 1984, a tentativa de enterralo de vez, como sabemos. Bautista Álvarez foi de novo deputado na terceira legislatura en 1989, cando o BNG conseguiu por vez primeira grupo parlamentar, a pesar do furto a leide do escano de Ourense na persoa de Alfredo Suárez Canal. O convivio político e amical con el foi para min unha auténtica fonte de aprendizade. Éramos só 5 para moitas tarefas, mas o traballo da organización e o deste grupo parlamentar fixo que case se triplicase o número de escanos nas seguintes eleicións de 1993. A sólida formación xurídica de Bautista, o rigor con que preparaba as súas intervencións e mesmo o humor e a dignidade desacomplexada non só luciron no diario das sesións, senón que o fixeron acredor do respeito e da admiración dos adversarios políticos. Mantivo sempre a firmeza e a ilusión, mas nunca foi un iluso. Gostaba de lembrar a máxima de Antón Vilar Ponte: non se trata de conseguir o ideal da vitoria, senón a vitoria do ideal. Como tamén para el era reveladora a parábola dos tripulantes do barco que para navegar máis rápido van botando lastro pola borda alegremente, até que morren por inanición, porque tamén botaran os víveres. E si, tamén recordamos a súa agudeza. Nun encontro que presenciei, un insolente berroulle: «Bautista, volvécheste un cabrón». «Tes razón», retrucou el, «volvínme un cabrón, ti fóchelo toda a vida». En fin, el dedicou toda a súa biografía a entregar
as tres potencias da alma que estudara de rapaz, memoria, entendemento e vontade, á causa da patria galega, sen desmaio nen renuncias. Longa vida ao exemplo dun esclarecido nacionalista, Bautista Álvarez. Compañeros e compañeiras, decía en unha anterior intervención que está claro que non podemos esquecer que somos porque outros foron. E é evidente que Bautista tuvo un papel máis que relevante no que hoxe somos. Non é pasado, sino que Bautista é presente, non? E Bautista tiña moi claro que as urxencias do inmediato, as urxencias electorais, a axenda imposta polo poder non debía roubar tempo a un elemento básico para que a actividade militante, para que o proxecto avanzara. A reflexión, o estudo e a análise. Construir un partido como a Unión do Pobo Galego, un sindicato de clase como a Confederación Intersindical Galega ou unha fronte política unitaria como é o Bloque Nacionalista Galego é froito do traballo de miles de homes e mulleres ao longo de moitos anos. Mas ese traballo non tería dado o seu froito, non nos permitiría chegar ao que hoxe somos se non se tivera creado, non fora acompañado dun corpus teórico que lle dera ese armazón hacia onde dirixir ese traballo. Precisouse crear esa teoría do nacionalismo, unindo o nacionalismo anterior á dictadura fascista coa reconstrución iniciada a partir dos anos 60. En esa labor, Bautista tivo un papel central, e teño que decir que non sempre recoñecido. Moitas persoas empregamos moitas veces unha referencia de que o nacionalismo galego debe levar nunha man sempre en Galiza e na outra o manifesto comunista. E ademais sempre en esa orde. Primeiro o sempre en Galiza e logo o manifesto comunista. O que significa conxugar o pensamento dos galeguistas, especialmente de Castelao, co pensamento de Marx e Lenin. O que significa ter claro que Galiza é unha nación, aplicar o marxismo, o materialismo histórico para explicar a realidade de Galiza, a súa condición de dependencia colonial, e que non é posible construir a soberanía en beneficio das clases populares sobre as bases políticas e económicas que xeran precisamente a dependencia. E as tres persoas que nos van a dirixir a palabra a continuación precisamente van a falar destas cuestións. Van a falar do papel de Bautista como teórico do nacionalismo, como dinamizador do movimento nacionalista. Van a dirixirnos a palabra Francisco Rodríguez, falarnos do papel de Bautista no partido, na Unión do Pobo Galego e no conxunto do nacionalismo. Iria Carreira a respecto do papel de Bautista Álvarez e da súa relación ca Unión da Mocidade Galega, ca UMG, e Roberto Vilamea, que fará referencia ao seu papel central na conceptualización teórica do nacionalismo galego, do que hoxe somos tremendamente debedoras. Con eles tres vos deixo. Estamos celebrando este ano a efeméride dos 40 anos de existencia do Bloque Nacionalista Galego. Bautista Álvarez
foi un dirixente fulcral, unha estea básica nesta organización política que sigue existindo hoxe e na cal nós estamos integrados, involucrados, como a súa parte sustancial, xunto a outros moitos e moitas nacionalistas galegas. Bautista representa, polo tanto, unha persoa que está na orixe do nacionalismo de posguerra e está como gran dinamizador e como gran sustento do nacionalismo que chega aos nosos días. Realmente, isto así, non porque se tratase dunha opción partidaria, senón porque desde que Bautista descubriu o seu propio pobo, Galiza, levou sempre dentro da súa atitude, da súa conduta, do seu pensamento e da súa moral a idea de que tiñamos que lograr que Galiza fose un país normal e un país digno. El, cando xa estaba realmente nunha unión do pobo galego desenvolvida, con capacidade orgánica e con unha fundamentación marxista, costaba de lembrar, e escribiuno así, que antes que a Marx xa levaba ao pegar a Castelao no seu ideario. Con isto queríamos dicir que tanto a UPG como o Bloque Nacionalista Galego son organizacións nacionalistas. Organizacións nacionalistas que consideran, en particular a nosa, e fundamentalmente a nosa neste aspecto, que é unha absurda separación inexplicável e inviável a que se fai entre mutación, cambio das condicións económicas e sociais e nacionalismo. O nacionalismo é, ni máis ni menos, que a formulación política do que chamaría un tópico marxista a loita de clases. E Bautista sempre, continuamente, o estaba recordando, porque comprobou na práctica, a parte do seu sentimento e da súa capacidade intelectual e analítica, que sempre as crises dentro da unión do pobo galego, e eu diría que por extensión moitas veces dentro do nacionalismo galego en xeral, non ven de que haxa posicionamentos radicais dentro do campo social e económico ou de que un sector queira ou queiramos facer non se sabe que é a revolución comunista, senón que veñen porque non se asume a tarefa dura neste momento histórico de mudar as condicións, as funcións de Galiza dentro do Estado español e fora del como un país soberano, se é necesario. Realmente, a conciencia nacional é esencial para que as nosas clases populares, as nosas clases traballadoras, sexan os grandes protagonistas da súa historia nun país con nome. Foi, polo tanto, Bautista, presidente da Unión do Pobo Galego desde a súa fundación, prácticamente, ou mellor, se queredes, desde 1977, que é cando realmente comeza a aparecer para a sociedade en xeral ata os anos 2008. Pero non o foi porque esta sexa unha organización personalista, non o foi, como se habitúa a decir agora, que ese é, como din, un autócrata, non? El era o máis distante dese tipo de actitudes e de posicións, e desde logo describiu-no maravillosamente ben Marisa nese aspecto, non? Realmente el era-o porque significaba moitas cousas, non?
significaba a orixe do nacionalismo de posguerra. Significaba a legitimidade de unha organización política que tiña un elo histórico que naturalmente foi madurando entre a UPG e esa UPG un pouco fantasmagórica de 1964 e a UPG que comeza a funcionar socialmente e dá a cara públicamente. Hai unha depuración, pero non unha depuración partidaria, estalinista, hai unha depuración ideolóxica, social, unha depuración que vai facendo que nós teñamos cada vez máis introducción e ao mesmo tempo máis responsabilidades e máis sentido da realidade material do noso país. E é tamén o presidente porque el sempre representou a vontade de permanecer fronte a todo tipo de desesperanzas ou de momentos críticos. E era tamén porque, efectivamente, do punto de vista doutrinario, era a persoa máis preparada desde un punto de vista de que tiña un sentimento e unha forza interpretativa vivida do problema nacional galego e, ao mesmo tempo, un gran dominio dun análise materialista da historia e da realidade. Nós, Bautista e máis eu, tivemos en tempos moi duros unha amizade curiosa. Curiosa porque partía do suposto de que había que ser estritamente respeitoso coa vida privada das persoas. Estritamente respeitoso. E en ese aspecto a nosa organización foi sempre un modelo. E en segundo lugar estaba basada nunha especie de compañía que viña dada do desamparo naqueles peores tempos, e estou me referindo en especial entre 1981 e 1988. Éramos persoas moi diferentes do punto de vista psicolóxico e respetábamos mutuamente sin termos que falar, pero entendendo perfectamente moitas cuestións o que estaba pasando. De tal maneira que nunca recordo ter ninguna discusión, ou non recordo ter ninguna discusión violenta ou desagradável ou incluso crispada por algún tipo de desavinza ideolóxico política. E iso que el, en contraste comigo, e non o digo que no meu caso fose unha virtude, sino que era máis ben un hábito diplomático, el era duro na defensa de cuestións que atinxían a tipos de aspectos ideolóxicos de fondo. Moi duro. Pero gústame sempre lembrar, cando penso nel, dúas situacións. Unha delas é tomando un café a 1:30, casi a 1:15 da madrugada, nunha cafetería da rúa Teixeiro de Santiago, onde estaba o Cine Metropol, justamente o día do intento do golpe de Estado. Eu non sei, aquelo, desde logo, non era un acto de irresponsabilidade, era un acto de dúas cousas: escepticismo total respecto de que aquelo fora ser un golpe de Estado típico, porque veíamos cantidad de síntomas de que se trataba de outra cousa, de como reconducir situacións que estaban perfectamente controladas desde o propio réxime, e ao mesmo tempo un certo desamparo, como dicir, nós non vamos a escapar agora. E ali estuvemos sentados tranquilamente, e iso sí, cando saiu o xefe de Estado, non sei que tipo de comentarios fixemos, pero todos foron dirixidos a pensar que el estaba perfectamente conocedor do que tiña pasado e non era alleo a nada disso. Eu vexo tamén comendo
todos os días na taberna da señora Lola o Beade. Era un home ascético, tremendamente ascético, moi pouco cuidadoso de si mesmo, realmente habituado a vivir unha vida de dureza e de entrega grande á causa que para ele era a fundamental. E cando penso en todos esses tempos, en un partido que ten esa fama que ten para fora, sobre todo vinculado a algunhas persoas entre os cais a topo, pois estou realmente moi, en este caso, ilusionado, non iluso, estou agradecido porque vin o comportamento exemplar, nada imposto, ningún tipo de impostura, que tuveron con Bautista novas xeracións da UPG. E neste aspecto quero citar a Roberto Vilameá, a Ramón Hermida, a Marcos Maceira tamén, que cuidaban del perfectamente, o acompañaban, discutían, e sempre estaban solícitos e admiradores ao máximo da capacidade ideolóxica de Bautista, da súa vida e da historia e de todo o que tiña feito polo país e polo propio partido. Eles, en especial, cuidárono, acompañárono nos últimos anos do seu percorrido sin que perdese comunicación e confianza na propia idea que tiña defendido toda a súa vida. E eles, especialmente Roberto, contando non só coa anuencia, senón co apoio da estrutura orgánica e económica do partido, son os grandes responsáveis de que a súa obra intelectual, da súa obra política, esteña indicada. E que mesmo o que falta por publicar se faga, desde logo, máis cedo que tarde. Tamén quero decir que Pilar García Negro cumpliu un papel fundamental en esta recuperación de todo o que Galiza significou e, ao mesmo tempo, que foi unha grande defensora de todo o valor que o partido tiña acobillado, vinculado á trayectoria e á persoa de Bautista. Eu quero neste acto, para acabar, ver en todos vós, en todos nós, a continuidade do espírito daquel mociño de San Amaro que, sin axudas de ningún tipo, descubriu que o seu país existía, que Galiza merecía existir políticamente e que desde ese momento convertiuna na súa razón de ser. A UPG ten como razón de ser a existencia de Galiza, do pobo galego, e lograr que a nosa sorte na historia se mude e se mude para o que foron as aspiracións que o noso presidente tivo sempre. Un país digno, un país popular, un país democrático que mira a todo o mundo como amigo e como unha parte dun mundo en que estamos todos inmersos, que é a humanidade. Non teño nada máis que decir, solamente que agradecer que a UPG siga misturando sempre a súa capacidade de loita, de combate, o respeto, a humanidade e a procura sempre, sin desmayo, de que Galicia ten que ser outra cousa diferente. ¡Viva Bautista Álvarez! ¡Viva!
continuando co que remataba agora Francisco Rodríguez con ese mozo de San Amaro que descubreu a Galiza e que se convenceu das capacidades que tiña o noso povo, pois quixera falar deste Bautista Álvarez que era tan só un mozo cando comezou a súa actividade política. Un mozo como calquera das que estamos a día de hoxe na Unión da Mocidade Galega, cando comezou a interesarse polo noso país e polo noso povo. Eran aqueles tempos moi difíciles, moi complicados, en plena ditadura franquista, cando uns mozos valentes deron un paso á fronte para conformar a Unión do Pobo Galego. E Bautista contaba cunha idade similar á miña cando participou na redacción dos 10 puntos programáticos que supuxeron ese punto de inicio para a ópera. Ilustrounos antes Marisa Vázquez sobre a dureza deses anos, sobre a militancia na clandestinidade, da represión da ditadura e sobre a claridade coa que eses mozos mantiveron a súa actividade e a súa loita. A loita que despois debullaron Lois e Pilar, a loita que nos trouxo hoxe hasta aquí, a contar un nacionalismo forte, máis de medio século máis tarde, e para o que cada día olla máis xente nova. Bautista Álvarez sempre tivo a mirada posta na mocidade, unha estreita vinculación, baixo a premisa marxista de analizar a realidade para poder actuar sobre ela. Preocupouse pola expansión da UMG baixo o convencemento de que é preciso sumar mans e pobo a este proxecto para rachar coa dependencia da nosa patria e conquerir a liberdade da Galiza. Afastados nos quedan hoxe os tempos e as dificultades nas que o mozo Bautista comezou coa súa militancia, moito máis para quen só os coñecemos a través de libros, de reportaxes nostálxicas da televisión ou de anécdotas e contos escoitados a amigas e camaradas. Fronte a elas, a mocidade deste século enfronta outras que xa son vellas coñecidas. Un individualismo cada vez máis anquilosante, un españolismo furibundo, unha nova crise económica e social que queren poñer en riba dos soldeiros das clases populares, iso sí, sempre baixo a sempiterna emigración juvenil. Mais sabemos que, como dixo Bautista, algún día cambiarán as cousas. Cando Galiza poida ordenar o seu ensino, teremos escolas que nos conten outra historia, outra xeografía e nos poñen en contacto cunha fauna que antes non se consideraba digna de figurar nos libros. Desafortunadamente, o pasamento de Bautista supuxo que unha grande parte da xente que a día de hoxe conforma a Unión da Mocidade Galega non chegase a partillar nunca militancia con el, non chegase a convivir con este patriota exemplar. Nada me gustaría máis agora mesmo que facendo o que fixeron as persoas que me precederon na palabra, tanto Marisa como Lois, como Pilar ou como Paco, compartir con vos algunha anécdota, algunha vivencia, algunha lembranza do que supuxo militar con Bautista Álvarez. Pero somos moitas as que coñecemos a Bautista a través dos seus escritos, de entrevistas e discursos que quedaron algún soporte audiovisual. É traballo e responsabilidade de todas nós, do partido e tamén da UMG, manter acesa a chama e vivas as palabras de Bautista Álvarez e continuar espallando o seu valioso legado. Un inmenso corpo teórico do que dotou ao nacionalismo, as súas análises certeiras, todos os debates políticos que enfrontou deben ser a luz e a guía para as que estamos e para as que están por vir. E xa para rematar, permitídenme recuperar as súas propias palabras, lembrando o final do seu discurso no aniversario dos 25 anos da Unión da Mocidade Galega. Nós non somos historia, facemos simplemente historia. En todo caso, somos unha simple liña, unha simple palabra, un simple punto e coma. En todo caso, puntos suspensivos da historia. Non foron historia, senón que fixeron historia os mártires de Carral, as Irmandades da Fala, o Partido Galeguista e o Bloque Nacionalista Galego. Todos eles, todos nós, estamos a facer historia. E hai futuro, cando foi regado ese futuro co sangue de Alexandre Bóveda, co sangue de Moncho Reboiras e mesmo co sangue do Che Guevara.
Bautista Álvarez foi un home que fixo historia, que abriu un camiño de loita, mas tamén de esperanza para o noso povo. E nesa esperanza, nese camiño, e nesa loita, seguimos e seguiremos polo futuro que lle pertence a esta nación. Boa tarde. Hai que agradecer este tipo de actos porque, desde logo, permiten entroncar con persoas que durante toda a súa vida intentaron construir e lograron un movimento político, reconstruílo, para que a día de hoxe Galiza sexa capaz de decidir todavía máis e con máis forza o seu futuro. Hai unha serie de cuestións que debemos saber para falar un pouco da obra de Bautista. Hai tres esteos que seguramente coñeceredes, pero a mellor hai alguna persoa que non, e o que é imprescindible traer aquí. Hai un libro, un pequeno libro de entrevistas de María Pilar García Negro, 40 anos, 40 preguntas, do 2004, que é imprescindible ler e que ademais está dispoñível para descargar, esgotado, pero dispoñível. Hai outro volumen que fixemos en 2014, o Terra e Tempo, sobre 50 preguntas, 50 argumentos. Ali pedimos un lineal pequeno, chegou unos 16 páxinas que están publicadas ali e que realmente constitúen, si queredes ter unha síntese breve, agora que está tan de moda, para saber todo o que é o pensamento de Bautista. Porque, como diría o meu amigo Moncho Hermida, é máis doado ler a Bautista que explicalo. Entón, eu creo tamén que hai outro elemento que podedes dispor del e que en nada tamén o teremos na web da Fundación para descargar gratuitamente, que son as tres obras escollidas de Bautista, e con mérito, entre 2013 e 2017 a última, o ano do seu falecemento, en xaneiro ou febreiro presentámola, nos que tivo un papel tamén determinante María Pilar García Negro, que, por certo, tamén quero facer un recoñecemento porque, sin o seu esforzo, seguramente os últimos anos de Bautista, complexos como de todas as persoas que vamos avanzando na vida, fixo que se lograra que se sentira máis cómodo na Fundación e tamén na propia Unión do Pobo Galego. É sempre de agradecer que nos preocupemos polas persoas de maior idade para que o seu legado, sexa teórico, práctico, sexa valorado e tamén sexa tento en conta con todos os ángulos aos que ás veces, cando nos achegamos a unha persoa, nos poden parecer que non nos gustan de todo. Pode haber ángulos que non nos gusten, pero desde logo temos que valorar, ou eu creo que debemos valorar as persoas polo conxunto da súa obra e da súa aportación. E Bautista Álvarez estivo toda a súa vida ao servicio dunha causa. Hai, en breve, eu espero que en meses, publicaremos tamén na Fundación un dos dous libros que nos deixou en 2017 pendentes que nos entregou para publicar. Un volume inédito que, coa colaboración da familia, especialmente tamén, que teño falado de Modesto Álvarez, o seu sobrinho, vai ver a luz e que a seu paso é unha especie de relatos do seu paso polas prisións cando detiveron en varios momentos da década dos 60 e dos 70. En cada un deses episodios contanos a historia, detalles, pero non deixa de facer teoría política implícita en cada un. Incluso retrae, como lle gustou tamén despois nos seus dous libros de relatos, de traer ao presente determinados elementos. Sempre teremos material de proveito que sacarlle a Bautista se o lemos con moita atención. Quero xa, díxose prácticamente de todo, incluso alguna cousa alguna idea que eu traía presente, pois xa está dita, e non vou intentar non repetila. Eu creo que Bautista temos tres cousas del, basicamente unha síntese rapidísima: actualizador do pensamento nacionalista,
tedes que ter presente unha cousa para mí moi importante, que o restaurador do nacionalismo contribuiu a restaurar o nacionalismo con moita máis xente, estirpado tras o golpe de Estado e a ditadura posterior. É dicir, é casi, como ten explicado el, comenzar de cero. E aí debemos ter moi presente o que tamén se dixo aí. El bebía en Castelao, nos irmáns Vilar Ponte, tamén en Risco, e desde logo en irmandade coa tradición máis heterodoxa do marxismo. Dixo Paco, e isto sí que me vou permitir repetirlo porque creo que é moi interesante, o que é unha cita literal. Antes que a Marx, a Unión do Pobo Galego xa lera Castelao. Creo que dai xa podemos derivar moito do que é Bautista e do que foi do seu pensamento. Hai un punto, un novo folgo que ten a partir a maiores da etapa posterior dos 60, dos 70, os congresos, ponencias, discursos, meetings, que é un momento crítico e a ver se me vades a entender ben, que é a caída do bloque comunista, a caída da URSS, a desintegración da URSS a fins da década dos 80 e do bloque dos países do leste. Ali houve un congreso moi importante coa aportacións moi importantes de Mari Carme, particularmente de Bautista, porque cando toda a esquerda progre se estaba desfacendo, foi quen de manter a nave en rumbo certo. E iso con unhas interpretacións moi positivas no sentido de que a marxe de que un fora comunista, socialista, socialdemócrata, non podría considerar nunca positivo que determinados avances que houbera neses países e que dos que se beneficiaba directa ou indirectamente a clase traballadora europea central iban a ter efectos negativos en canto ás condicións de vida, laborais e inclusive de seguridade social ou de prestacións sociais. Houve aí unha interpretación de que eso, a marxe de que ti non te sentiras identificado co movimento comunista, non iba a ser positivo. Esa capacidade de interpretar que despois vimos coa preamar do movimento dos neoliberais e coas consecuencias máis negativas do capitalismo, foi quen de manter claro cara onde deberíamos ir, e tamén foi quen de criticar xa esas primeiras formas que aparecen dese post-marxismo que finalmente, como creo que ben sabedes, naufragou absolutamente. Eu creo que tamén hai outro elemento para Bautista que aparece nas súas obras, que a fragmentación das loitas do nacionalismo tamén ten aspectos que hai que ter moito cuidado. Quer decir, pode ser positivo, pero ten que haber un fío común que interprete e que analice e que enlace os traballos, sexa na frente ecoloxista, na frente veciñal, na frente cultural, onde que irades. É necesaria ter, desde logo, atender as necesidades concretas, pero é necesario tamén que atravese todo tipo de loitas un pensamento, o nacionalismo, un pensamento que lle dé a coherencia e que interprete que non os avances parciais son necesarios, pero se non están vinculados a un cambio da realidade concreta socioeconómica, poden derivar en situacións francamente contradictorias ou complicadas. Eu creo que eso o veo moi claro. Ahora mismo, 10 anos despois do que autorizara un artigo a esquerda fíxose progre, que publicáramos tamén na obra escollida, pois ahora mesmo se está teorizando sobre iso. Pero isto hai xa 10 anos que Bautista dicía que esta interpretación da fragmentación como algo negativo, se eso non ten un fío que interconecte, xa estaba presente. E despois, unha consideración que o mellor é tan obvia que non... ou eu creo que é tan obvia que o mellor non reflexionamos sobre ela. O nacionalismo, cando o decimos cando Bautista fai referencia a él, son varias cousas. É unha proposta ideolóxica, é unha alternativa programática e é un momento político. Son varias cousas que ás veces sintetizamos nunha palabra, pero que nos pode dar pé a erro se non o facemos correctamente. En canto a proposta ideolóxica, Bautista, e isto é para min tamén esencial, e cito textualmente, non precisa nacionalismo cualificativos para definirse e identificarse na sociedade, porque o nacionalismo, inda aquel que non visa a transformación radical do sistema, é progresista, por espetar un ferrete nos riles da besta imperialista, é de esquerdas por transferir ao traballo o poder dos monopolios,
É democrático por canto devolve ao povo os privilexios que usurpou a aristocracia. Como ben sabedes, Bautista non gostaba de falar de nacionalismo de esquerdas, era nacionalismo. Como ben sabedes, Bautista non gostaba do socialismo democrático, era socialismo e democrático. Non gostaba da democracia avanzada, a democracia é ou non é democracia radical. É dicir, os adxectivos son sempre problemáticos se desde logo non acreditamos ben no que é o elemento central do que estamos a falar. Non quero alongarme máis, tiña aquí outro aspecto moi interesante, pero casi prefiro obvialo, porque Bautista sabía sempre, como dixo Paco, que o nacionalismo é o problema. Vou chamar a atención sobre un aspecto, porque habría máis que falar. Mesma orixe da Unión do Pobo Galego é produto, xa non para remitirnos á crise da UPG, aos 71, a propia orixe da Unión do Pobo Galego é produto do fracaso do Consello da Mocidade. O Consello da Mocidade alcumaba de comunistas a xente que finalmente os expulsaron, Bautista entre eles, Manuel María, por certo, Saleta. Tamén quero decir nese sentido de que sempre o problema eran o mellor alcumar a xente esquerdista ou demais. Bautista tiña claro que o nacionalismo era o problema. E o Consello de Mocidade, si fracasa, é porque se decataron de que se estaba intentando, tras Brais Pinto, erguer un movimento rescatando o pensamento de Castelao. Remato xa. Eu creo que restaurar todo o traballo previo ao 36 ideolóxico, político, foi algo moi arduo porque se partiu prácticamente de cero, na Galiza non ficou apenas nada, e a homenaxe que lle podemos facer a Bautista, e isto sí que quero chamarvos, interpelarvos nese sentido, a mellor homenaxe, a mellor obra para que Bautista acabe a súa obra, temos que poñerlle o ramo intentando traballar polos seus ideais, é dicir, a obra del estará inacabada a menos que nós contribuamos duramente en que o obxectivo que sempre citou, que é a autodeterminación, sexa loal. Moitas gracias. Compañeiras e compañeiros, estamos chegando ao final deste acto e eu vou a continuar das palabras que agora decía Roberto Vilameá, que a mellor homenaxe que lle podemos facer a Bautista é traballar para que os seus soños, o proxecto para que o noso país, un país que partillamos de liberdade, de soberanía e de xustiza social, se fagan realidade. É esa a nosa razón de ser, construir unha Galiza con capacidade de decisión, unha Galiza soberana, unha Galiza ceibe e socialista, e desde o inicio da militancia de Bautista, pola que hoxe transitamos, pola súa militancia, cambiaron moitas cousas, Galiza cambiou, mas hai algo que non mudou, a necesidade do nacionalismo galego para Galiza. Para construir un país, para construir ese proxecto precisase identidade, precisase historia, convicción e, sobre todo, organizacións propias, autoorganización e persoas á fronte que as lideren. Na Unión do Pobo Galego tuvemos sempre a sorte de ter á fronte persoas capaces, moi capaces. Agora, para rematar este acto, vaimos dirixir a palabra unha desas persoas, o noso secretario xeral, Néstor Rego, que non la vai dirixir aquí presencialmente porque desgraciadamente está con COVID e non pode acompañarvos. Antes de deixarvos con el,
quero de novo darvos as grazas por estar presente neste acto, darlle as grazas a Marisa, a Lois, a Pilar, a Paco, a Iria, a Roberto e a Néstor pola súa intervención, por achegarnos a figura de Bautista, e agardamos desde a Unión do Pobo Galego que este acto, como dicía ao principio, non sexa un mirar para o pasado, sino un mirar para o presente, dignificar a figura de Bautista e dignificarnos a nós propias, e dignificar ao movimento nacionalista, recoñecer a súa figura, a súa aportación, o gran constructor do nacionalismo que foi, a súa enorme aportación, e tamén recoñecermos a nós en esa labor, e dende logo o que temos é que facer que todo ese constructo se transforme en máis acción e máis nacionalismo para o país. Decía Paco que a nación existe, efectivamente a nación existe, e figuras como Bautista Álvarez só fan que esa nación, a nosa Galiza, sexa moito máis grande. Viva Bautista Álvarez! Viva! Viva! Socialista, deixo vos con Néstor Rego. Moito boa tarde, camaradas, amigas e amigos. Antes do máis, lamento inmenso non poder estar físicamente aí con todas e con todos vos, e ter que intervir desde a distancia. Non quería de ningún modo que ninguna afección impedise participar nesta necesaria homenaxe, neste necesario acto de tributo a Bautista Álvarez. Porque cando Bautista nos convoca, temos que estar. E hoxe convócanos a súa memoria e o seu exemplo, mas tamén a persoa. Hai sempre unha dimensión humana neste tipo de actos, lóxica e absolutamente necesaria, que se alimenta de todos eses momentos que a beira do traballo político moitas e moitos de vos partillamos con Bautista. E son momentos que nin esquecemos, nin esqueceremos. Como partido, queremos render tributo de gratitud e recoñecimento a unha figura central, non apenas da Unión do Pobo Galego, como tamén do BNG e do movimento nacionalista contemporáneo. Unha persoa que con absoluta coherencia e entrega dedicou toda a súa vida á causa máis nobre e máis xusta, a causa dunha patria libre, dunha Galiza ceire e socialista. En 2014, no acto conmemorativo do 50 aniversario do noso partido, Bautista destacaba que é significativo que ao plegase xa a única organización política galega que permanece en activo despois de 50 anos co mesmo nome e baixo o mesmo ideario. Temos que salientar que el non só acompañou esa trayectoria colectiva con unha trayectoria persoal non menos brillante, senón que ademais foi artífice fundamental dela. 30 deses máis de 50 anos como presidente do PEGA, máis de 20 como dirixente do BNG, co seu papel determinante que xogou no proceso de conformación da Frente Patriótica de que nestes días estamos a conmemorar o 40 aniversario. Varias legislaturas como diputado no Parlamento de Galiza e sempre coa preocupación constante por acertar nas análisis e nas propostas de maneira que o movimento nacionalista fose dando paso firme no camiño da soberanía. Mas, sobre todo, con total confianza no noso povo, con absoluta honestidade e con permanente lealdade á Galiza e ao nacionalismo. Esa trayectoria impecable converteu Bautista nun referente incontornável no nacionalismo e na política galega. Foino en canto estivo entre nós e continúa a ser hoxe. Porque, para além do máis, o seu legado foi parte unha obra teórica extraordinaria que se foi forxando ao ritmo das necesidades analíticas e propositivas do nacionalismo e que contribuiu de maneira excepcional a acertar nas orientacións políticas que fixeron o nacionalismo avanzar na sociedade, ao tempo que foi construído tamén un corpus teórico invulgar hoxe plenamente útil e vigente. Partindo do mellor da tradición nacionalista e armado
co marxismo como ferramenta analítica, Castelao e Marx, lembramos sempre afirmando nunha man o sempre en Galiza, na outra capital, nesa orde, Bautista foi disecando con fino bisturí a realidade galega, mas tamén achegando propostas, liñas de traballo e alternativas congruentes. Aliás, tanto polo seu contido como polo estilo característico de Bautista, cada artigo, cada intervención, cada discurso virou unha pequena xoia política e literaria. As poderosas imaxes que costumaba utilizar para apoiar as súas argumentacións e que ademais deixaban traducir os seus vastos coñecimentos quer da cultura galega, quer da cultura universal, nunca deixan de nos sorprender. Unha desas imaxes ficou grabada na miña memoria desde o momento en que a pronunciou, acho que na Asamblea de Ourense, logo por 1988, teño a certeza de que tamén na de moitos e moitas de vós. Lembro perfectamente a Bautista na tribuna coa vehemencia que o caracterizaba no medio do debate que estaba a decorrer. O condor non pode voar con asas emprestadas. Unha imaxe que sintetiza como poucas o que de verdade significa o principio da autorganización do povo galego. Así é, porque con independencia das decisións tácticas que o nacionalismo teña adoptado en cada momento en función do contexto, sempre actuou desde o respeto ao exercicio da autorganización e da confianza na propia capacidade e nas propias forzas. Nunca se deixou engaiolar por pretensos atallos que non eran tal. Nunca Galiza voou con as emprestadas, porque nunca o poderá facer. Desouvindo non apenas Bautista, mas a experiencia histórica do nacionalismo e até a propia trayectoria, houve quen o tentou e os resultados foron esclarecedores. Non confiar nas propias asas do propio povo, nas propias forzas, e procurar fora remedio que non se queda achar no propio país só deriva en máis debilidade e en máis dependencia. Sirva isto para, sen ánimo de exhaustividade, poder introducir algunhas das preocupacións insistentes de Bautista, que son tamén preocupacións recorrentes nosas no traballo que temos que desenvolver hoxe. Fortalecer a autorganización e a conciencia nacional foi unha delas, pois con absoluta convicción e con razón alegaba que se a conciencia do noso povo crece e se reforza, ofrece unha base máis sólida, moito máis sólida, que permitirá non só resistir, se for preciso, mas tamén avanzar e alcanzar os nosos obxectivos políticos no ámbito que for, no social, no organizativo, no institucional, mesmo no electoral. Bautista tiña claro, como ten claro o noso partido, que unha forza que naceu con vocación revolucionaria ten que empregar todos os métodos de loita que fagan avanzar o proxecto, sabendo compasar de forma adecuada a actuación en todas as frentes, na institucional e na social, mantendo unha presenza permanente e activa na rúa, na movilización e nos conflitos. E aínda en relación coa concorrencia electoral, que sempre, e cito, o proceso e a participación institucional que dela se deriva, sirva para avanzar nos obxectivos e non para consolidar o sistema. Esa ten que ser tamén unha preocupación permanente nosa. Acertar para avanzar. Acertar a si mesmo na combinación de táctica e estrategia, mesmo a hora de orientar algún dos desafíos políticos e institucionais máis inmediatos. O nacionalismo non naceu para derrotar o Partido Popular na Xunta da Galiza. Embora derrotalo sexa hoxe un objetivo táctico de primeira magnitude ao que nos entregamos con entusiasmo, un objetivo que permita ir para a frente no objetivo estratégico dunha Galiza liberada. Como sempre defendemos, se nos lembra Bautista, a contradición principal é Galiza-España, o antónimo do nacionalismo é o españolismo, que arranxe todo o amano ideolóxico comprometido cunha Constitución que nos nega como nación e sacraliza a dominación sobre a Galiza. O nacionalismo ten que establecer as alianzas imprescindíveis en cada caso, mas tamén sempre sen perder esta perspectiva esencial.
E lembraremos nos escoitar o camarada insistir en que a descolonización do noso povo comeza pola descolonización das mentes, atribuindo un papel central á batalla das ideas e á formación política para o alargamento da conciencia nacional e aínda tamén para sermos máis eficaces políticamente no labor desenvolvido na sociedade galega. Ámbitos que, de maneira autocrítica, temos que recoñecer que non sempre dedicamos un nivel de atención preciso ou que podemos e debemos facer máis, moito máis. E por último, quero sinalar o papel que Bautista atribuía á nosa lingua, non só como mellor expresión xunto coa cultura da nosa identidade, co permanente objetivo político normalizador, mas tamén polo estrito cuidado con que sempre fixo uso dela, preocupándose por empregala con absoluta corrección, porque aquilo que non sería admisible para unha lingua normalizada tampouco debe ser para a nosa, que non é menos que ninguna outra. Bautista tamén nisto dando exemplo e servindo de exemplo. Non quero estenderme excesivamente, pois ademais son consciente que este medio de intervención é especialmente cansativo, mas tamén non quería finalizar sen facer referencia a algúns dos máis importantes desafíos políticos que o nacionalismo galego ten por diante, nos que sen dúbida tamén a reflexión de Bautista nos poden orientar. Vamos encarar un ano en que teremos dous procesos electorais municipais e xerais, e despois, en 2024, outros dous, europeas e galegas. Todas, sen dúbida, moi relevantes, e que ademais queremos que conformen un ciclo único que acabe por confirmar a capacidade do nacionalismo de determinar o futuro político deste país e de mudar definitivamente o seu rumbo. Temos a certeza de que o imos conseguir, mas para iso temos que traballar xa coa maior intensidade de que sexamos capaces na preparación dunhas eleccións municipais en que o BNG pode e debe experimentar un importante salto adiante. E para que? Pois para facer avanzar os concellos, para mellorar a vida da xente, mas tamén para facer avanzar o nacionalismo, para mover o país. Permitígame traer aquí unhas oportunas palabras de Bautista Álvarez. O éxito dunha boa xestión municipal, ademais de ser un compromiso contraído co noso electorado, forma parte da nosa ética política, pero non abonda se ao final do mandato non deixamos máis Galiza, máis impronta nacionalista, máis poder popular en movimento e menos caciquismo. O controlo das institucións serve na medida en que permita levar a cabo as transformacións que a sociedade necesita. Con esa premisa traballamos. Mas antes, de forma inmediata, o nacionalismo ten que enfrontar unha grave crise social e económica que nos arrastraron os intereses da oligarquía e do imperialismo e que se manifesta fundamentalmente non só nunha escalada de prezos que están empobrecendo ainda máis as clases populares galegas. Unha crise que se suma á xa cronificada crise industrial no noso país, á crise demográfica e ao permanente continuado expolio que estamos sometidos. E frente a isto, só o nacionalismo galego está a reaxer. Debemos facer aínda con máis intensidade, porque aquí está en xogo o noso futuro e, ademais, a nosa credibilidade política. Aquí é onde a sociedade galega pode mellor ver que o nacionalismo representa unha alternativa ao conxunto das forzas que actúan como pilares do réxime de 78, que no fundamental van estar de acordo. Por iso, cando todo indica que a situación só vai mudar para se agravar aínda máis, a resposta ten de ser potente nas institucións e na rúa, impulsando, organizando e liderando o descontento social e pondo en evidencia que tamén aquí a única alternativa real é que a Galiza teña capacidade de decidir, teña capacidade de determinar os seus propios intereses, teña, en definitiva, plena soberanía. O nacionalismo galego xa mobilizou e mobilizará contra esta crise social e económica, contra a decisión do goberno español e contra a inacción do goberno galego. O nacionalismo galego xa mobilizou e mobilizará contra o roubo continuado dos nosos recursos, contra o espolio enerxético, do noso aforro, dos nosos impostos, do noso talento pola vía
da emigración xuvenil. O nacionalismo galego xa mobilizou e mobilizará contra as decisións alleas, como agora de novo na pesca, que queren impedirnos vivir do noso traballo e desenvolver as nosas potencialidades para podermos ver mellorar a calidade de vida e benestar de todos os galegos e galegas. E tamén o nacionalismo galego xa mobilizou e mobilizará contra a escalada belicista de aqueles que ao servizo do imperialismo norteamericano se empeñan a meternos cada vez en un conflito que ameaza con deflagrar a grande escala con consecuencias impredecibles. Mas que xa hoxe, para alén da dor e do sufrimento que está a ocasionar, tamén está a afectar de maneira importante a calidade de vida e as expectativas vitais das clases populares de moitos países de Europa, evidentemente das clases populares galegas. E máis que o fará un goberno que se empeña en actuar, decía basado o amigo americano, e que vai aumentar nun só ano máis de 3.000 millóns de euros o gasto militar, negocio para o complexo militar industrial dos Estados Unidos de América, recursos que non poderán ser destinados a políticas sociais perentorias ou a mellorar servizos públicos como a sanidade ou os servizos asistenciais. Nos dicimos con claridade non ao gasto militar, non á OTAN e non a esta escalada belicista. Amigas e amigos, nunha das súas últimas intervencións públicas, Bautista deixou un dito falando de Moncho Reboiras: o mellor inferno para quen morreu por unha causa é a morte da propia causa. Temos a certeza de que o nacionalismo galego non morrerá nunca, precisamente porque xorde a necesidade do propio país. Mas, en todo caso, comprometémonos máis unha vez, hoxe aquí con Bautista, a traballar para facer avanzar até a vitoria. Unha vitoria que brindaremos ao camarada Bautista Álvarez, a Moncho Reboiras, a Bóveda, a Castelao, a Rosalía, a todas e todos os que foron abrindo e alargando o camiño polo que o noso povo avance para a soberanía, para unha patria libre, para unha Galiza ceire e socialista. Esta é a mellor homenaxe que podemos facer a Bautista e a todas e a todos eles. Muito obrigado.